hai outra expresión, que é a última que teño, que esta sí que non ten sentido ningún, de feito preguntei a ChatGPT, creo que me des a tua opinión, que é o 6-7. Eso dixen eu a miña filla outro día. Dixo 6-7? Intentei explicar o que era 6-7 eu a ela, e dixemela, pero papá, eso non existe. Díxome que o 6-7 non existe. Existe, hai uns rumores de que hai unha canción que se chama 6-7, que é un xénero musical que se chama drill, que é como moi así rapeiro, e a canción chamase 6-7, e de feito, esta expresión, que é como así, ti disme, mañá chome, e digo, 6-7, 6-7. E que quere dicir eso? Nada! Non significa nada. Por exemplo, mira, hai xente que fai vídeos do 6-7. A ver. Professora, que conta é essa? 20 mais 20, mais 20, mais 7. Aí é muito fácil, professor é 6-7. 20 mais 20, mais 20, mais 7. Estás rindo de nós directamente. Estás rindo de nós? 6-7. Facemos a semana que ven o do bocadillo? O meu cante, se hai un programa non é que hai que ir a comer, eu veño. Veña, facemos a semana que ven o bocadillo, millor bocadillo de España, que é galego. Aplauso grande para Xurxo Carreño. Este próximo domingo celébrase o Día das Letras Galegas. Este ano é dedicado a Begoña Caamaño, xornalista, escritora, xornalista da Radio Galega, moitos anos, activista e feminista, unha grandísima muller que nos deixou xa hai tempo e vai dedicado a Begoña Caamaño, Día das Letras Galegas. A verdade é que temos a fortuna de que o noso idioma nos leva a vivir cousas que só podemos vivir dentro do noso idioma, dentro da nosa lingua e dentro da nosa cultura. Por exemplo, de Aruna, non? Esa rapaza xaponesa. Hai outra historia que contamos hai tempo aquí no Land Rover, que é dun home que vive en Estados Unidos, un estadounidense, que está completamente enamorado do galego a través da televisión de Galicia, dos programas da televisión de Galicia, sin ter relación directa con Galicia, foise enamorando do galego, estudiando, e é un namorado e un estudioso do noso idioma. Está ali ao norte de Nova York, que é onde vive el, e queríamoslo saludar hoxe aquí ás 11 menos 20 da noite a Andy Chichester. Moi boa noite. Que tal? Que tal, Andy? Moi ben. Ti estás... Pues algo mollado, porque... Ti estás aí... Que hora é? Son as 5 e pico. As 5 e pico da tarde. 5:40, sí. Non? Da tarde. Tú, sí. Dixeno ben, tú, como se chama onde vives tú? Potsdam. Chámase Potsdam, a vila de Potsdam, no norte do estado de Nova York. Nosto estado de Nova York, vale. Bueno, contei un pouco así, resumindo a tua historia, por se alguén na lembra, que tú enamorache de Galicia e do galego, non? Sí. Bueno, dende hai moitos anos. Pero levo a iso de 7 anos estudando, aprendendo a lingua. Porque ti sabías perfectamente o español, sí, no, o castelán. Sí, cursei hispánicos, entón tiña, bueno, ese base. Como galego e castelán son moi semellantes, non me foi moi duro. Pero que tú, xa contamos aquí varias veces, eres americano, pero non tiñas unha relación antes con Galicia de emigración, nin de familiares, non? Non tanto. Pois, ao longo dos anos, coñecera uns galegos, entón teño varios amigos galegos, pero antes falábamos en castelán. Claro. Pero foi cando foi vivir o meu fío Noah na Coru para traballar como auxiliar de inglés. Na Coru, pois el aprendeu falar galego tamén e inspiroume a aprender galego. Aparte falas... Dende entón, dende facer unha visita familiar en 2019, pois cada día falo galego. Fálalo cada vez mellor, porque dixeche Coru, a Coru. Bueno, pois...
Non sei se vas facer algo especial este domingo polo Día das Letras Galegas. Pois, eu que sei, que todos os días son día de lingua galega para min, porque falo todos os días. Que mentres vou ao chollo, sempre gravo clips, ás veces para mandar a amigos, ás veces para colgar nas redes, pero, non sei, é algo moi importante para min despois de, bueno, chegar a ser parte de min, que non é nada de ascendencia, nada de familiares, como dis, pero agora son como galego de alma. Non sei se estás seguindo o programa estos días e se conoces a nosa amiga Aruna. Unha rapaza xaponesa que lle pasou, ou está lle pasando, un pouco como a ti, non? Que está conocendo o noso idioma, a nosa cultura e abrazando ao galego. Tú, aparte, eres galego de cepa porque tú creo que aí bebes Estrella Galicia. Sí, cando foi. Que algo duro a topar onde vivo aí, que pois hai que encargar, bueno, hai que mercar dende a cidade de Nova York. Canto custa unha Estrella Galicia aí en Estados Unidos? Pois depende, na cidade, non sei exactamente, pero son como 3, case $4 o tercio. Vale. Entón, algo caro, pero paga a pena. Cando vas a volver por Galicia? Tes algunha idea, algunha fecha? Non sabemos aínda, pero faltanme, bueno, en 291 días estarei xubilado. ¿Ah, sí? Sí. Pero